O instrumento que imos facer agora chamase unha zoadeira. É bastante fácil de facer. Necesitamos unha táboa, como esta, unha serra de pelo, coa que debemos de cortar a táboa hasta que teña máis ou menos este tamaño. Entón agora xa non a imos usar. Un anaco de fío e unha navalla. A navalla que imos usar ten que ter punta, inda que as navallas máis adecuadas para traballar e para facer instrumentos así sinxelos que non son tan peligrosas son estas que non teñen punta. Agora imos traballar con esta. Entonces do que se trata é de que fagamos na tabuiña un burato aproveitando a punta da navalla. Entón coa punta da navalla imos ir taladrando despacio, con paciencia, un buratiño por un lado e un buratiño polo outro, sin facer moita forza, vaise facendo. Aí está. Entón o que imos facer agora é pasar a corda por aquí, o cordel, imoslle facer un nó ou dous para que isto quede ben seguro e non escape, e cortamos por aquí. E agora temos que deixar pois bastante corda, porque isto, a zoadeira, vale para axitala encima da cabeza para que faga un ruido. Entón vide comigo que vos vou ensinar como zoa. Bueno, aquí está.